Ola, que tal, como están? Benvidos unha semana máis a Estelae. Hoxe temos como convidado a Miguel Vázquez Zaín, que ven de ser elixido novo decano do Colexio de Economistas da Coruña e tamén profesor de Economía Pública e Sistemas Fiscais na Universidade de Santiago. Señor Vázquez Zaín, moitísimas grazas por aceptar o noso convite e benvido unha vez máis a Correo Televisión. Gracias a vos por convidarme. Bueno, releva vostede no cargo a Roberto Pereira, pero xa era vostede vicedecano, é dicir, que coñecía xa perfectamente o funcionamento do colexio, con Roberto desde o tempo que ele estaba de decano, xa estaba de vicedecano. De alguma forma xa a operativa interna do colexio, non sei se a domino, pero coñecer a coñezo, sí. Bueno, logo falaremos dos retos que se marcan nesta nova etapa como decano dos economistas coruñeses. Se lle parecimos primeiro con outras cuestións moi interesantes e das que falamos moito estes días. A primeira pregunta é obrigada, non? Vemos a políticos e a empresarios insistindo en que hai unha melloría notable da economía española. Eu non sei se vostede comparte ese optimismo que nos intentan transmitir. A ver, eu creo que non todos os empresarios comparten ese optimismo que comparten algúns políticos, concretamente o noso ministro de Facenda, non? A ver, eu creo, falando un pouco en serio, que, claro, é verdad que o último trimestre pois medrou a economía un 0,1%, todo o que sexa sumar, sobre todo cando vimos dunha etapa en donde iba diminuindo o crecemento da economía, pois obviamente é positivo. Pero é verdade que iso hai que polo nun contexto, é dicir, ese 0,1% hai que polo no contexto do ano, no que, aínda que no cuarto trimestre medremos un 0,2, un 0,3, no conxunto do ano 2013, o Produto Interior Bruto diminuirá en torno a 1,3, 1,2. Entón, claro, dicir que a cousa cambiou notablemente, eu creo que é un pouco pretencioso, non? De todas formas, obviamente, os políticos teñen que, de alguna maneira, insuflar optimismo, pero, bueno, sin pasarse, non? Porque se a xente escoita eso, temos en conta, o que temos que ter en conta que hai 5.900.000 parados, que houve unha perda de poder adquisitivo importante, claro, a veces chirría, se xenera un efecto contrario. Me parece moito máis prudente as palabras do ministro de Economía, o señor de Guindos, que dice que, bueno, que é verdad que isto é positivo, pero que ainda queda un longo recorrido, non? Vostede, en todo caso, ve brotes verdes? A ver, eu, sinceramente, aínda non vexo brotes verdes. A que chamamos brotes verdes? Que hai algunhas variables macroeconómicas que pintan ben ou que teñen un signo positivo. Bueno, pois se eso realmente chamarlle brotes verdes, eu non identificaría con unha situación de brotes verdes que, de alguna maneira, para min, sería empezar a recuperar o terreo perdido. É dicir, eu creo que técnicamente podemos decir que rematou a recesión, pero non temos saído da crisis en absoluto. É dicir, os que estábamos en crisis, ou sexa a nivel persoal, a nivel empresarial ou a nivel de país, bueno, pois recuperaremos ou saldremos da crisis cando nos estemos achegando á situación que tiñamos antes de introducirnos nesta situación de crise, non? Entonces, home, todo o que sexa camiñar cara a esa recuperación ben, pero claro, a uns niveis que a corto plazo non vexo esa recuperación. E que cuestións lle preocupan máis neste momento? A ver, hai moitas variables que eu creo que para acabar de afianzar ese cambio de rumbo, que parece que sí, é verdad, que se pode, que esperemos que se manteña. Hai que ter en conta que xa no ano 2011 a economía española medrou un pouco, pero logo no ano 2012, no ano 2013 volveu a caer, co cal temos que ser cautos a hora de valorar positivamente este cambio de tendencia de algúns indicadores. Esperemos que se afiancen, pero eu creo que para poder afianzalos, e que ese crecemento que era de 0,1, pois que logo sexa moi superior no ano que ven, ainda falta por tomar unha serie de medidas. Desde o meu punto de vista, eu creo que, por exemplo, a nosa economía falta crédito. É moi importante que as empresas, incluso as familias, teñan acceso ao crédito. En este momento se está nunha situación prácticamente paralizada, e mentras as empresas e as familias, non, sobre todo as empresas, incluso empresas eficientes con proxectos importantes que non teñen acceso ao crédito e que non son capaces de investir, non? Entón, mentras, esa é unha das vías importantes nas que deberían traballar o goberno, polo menos, non? A do crédito é a gran eiva, non? Por que non chega? Por que non flúe? A ver, obviamente hai que ter en conta cal é o sistema financiero español e en que proceso está o sistema financiero español. Estamos nunha situación de reestruturación enorme. E eu creo que era un mal necesario, se está facendo, parece ser que, obviamente, os que revisan ese proceso son positivos no sentido de que se está facendo ben, pero ese proceso ainda non rematou, e, polo tanto, mentras non remate, pois as entidades financieras están constreñidas na concesión de crédito. E o que ainda é peor é que para o ano 2014 se teñen avanzado unha serie de test de estrés, destes coñecidos test de estrés, e que, de alguna maneira, pues, as entidades financieras estarán á expectativa a ver que fan, e, mentras tanto, non afloxarán crédito, non? E algunhas medidas puntuais, é verdad que ora cuesto da lei de emprendedores que se aprobou no mes de setembro, pois hai algunhas medidas que o goberno lle concede, pero son máis ben guiños á banca, no sentido de que cando os bancos ahora conceden préstamos ás pymes, e é verdad que, ainda que incluso se ampliou o concepto de pyme, que se incrementou o número de empresas que poden estar nesa definición, ata 250 traballadores, menos de 50 millóns de euros de facturación,
Antes, cando os bancos, as entidades financieras prestaban as pymes, de alguna forma tiñan que provisionar unha parte importante, non? O casi todo. Realmente clasificaban os créditos de unha maneira, pero de alguna forma lle constreñía a posibilidade de conceder máis créditos. Ora, na lei de emprendemento, o goberno, e esta é unha medida que sí que tomou o goberno actual, veremos a ver se ten reflexo ou non, pois de alguna maneira, cando as entidades financieras prestan as pymes, xa non teñen que calificar todo ese crédito da mesma maneira que a calificaban antes, co cal, teóricamente, deberían ter máis capacidade para prestar. Pero, bueno, non son moi optimistas, as cifras o demostran, non? De que o crédito está disminuindo. E que outras medidas debería adoptar o goberno? Aparte de alguna maneira, conseguir que fluxa a ver, do crédito creo que é moi importante, non? Logo, hai outras reformas que están avanzándose aí, pero creo que tamén, hasta que estén materializadas, non creo que transmetan unha confianza á cidadanía ou á sociedade. Eu creo que ainda nos queda unha tarefa moi importante, pendente, que é a reforma do sector público. Até agora, basicamente, a non hai quen lle meta man. Eu entendo que é moi complicado eso. Eu tamén, se fose político, unha cousa é predicar e outra cousa é ter que tomar as medidas, non? Pero é a materia pendente, non? Pero é unha das materias que, do meu punto de vista, moi importantes que están pendentes. É dicir, até agora, basicamente, a reestructuración que se fixo no ámbito do sector público foi do lado do gasto, reducindo o gasto, e ainda por riba, desde a miña perspectiva, maioritariamente dunha forma lineal, e cando non se facía dunha forma lineal eran aqueles sectores, pois, investimentos e demais, onde é máis fácil recortar, e eu creo que nesa línea xa non podemos avanzar máis. Eu creo que o que hai que facer é priorizar, seleccionar, e algunhas cousas que está facendo o sector público, mellor terá que deixar de facelas e facer outras cousas que sí son prioritarias e importantes para que volvamos a crecer económicamente, non? Pinta ben, pero como vostede di, é moi complicado, moi complicado, porque obviamente estos ten unhas inercias e é difícil pois, tomar decisións que obviamente teñen consecuencias políticas, que teñen consecuencias para persoas, pero bueno, o facemos agora ou non o facemos nunca. Neste momento estamos empuxados pola necesidade, e eu creo que era unha oportunidade empuxados pola crisis para reestructurar o sector público. Eso polo que respecta ao gasto, porque o gasto, desde a miña perspectiva, non pode seguir reducíndose máis. Hai outra cosa que tamén é moi importante en materia do sector público, que é a outra parte, que é a dos ingresos, non? É dicir, obviamente nós temos que reducir o déficit público, eso sí que, desde a miña perspectiva, é unha condición necesaria. Cando se fala de austeridade non hai alternativa ao que é a reducción do déficit público, pero que non podemos seguir pola vía de baixar o gasto. O no gasto, o que temos que facer é reorientación, priorización hacia aquelas cousas que de alguna maneira poden ter unha maior repercusión na economía. E temos que mirar o ingreso, necesariamente temos que mirar o ingreso. Somos un país que en termos de presión fiscal nos queixamos, claro, pero en termos de presión fiscal, é dicir, o conxunto dos ingresos en relación ao Producto Interior Bruto, estamos 5, 6, 7 puntos por debaixo, bueno, 7 puntos por debaixo da media, pero 5 ou 6 puntos por debaixo de moitos dos países da Europa cos que queremos compararnos cando exiximos determinados servicios públicos. Entonces, obviamente, se queremos servicios públicos á europea, polo menos debemos pagar impostos á europea. O cal non quere decir incrementar a presión fiscal, porque xustamente o sistema tributario que temos agora, e é outra das reformas que avanzou o goberno, esperemos que ao longo do ano 2014 esa reforma se materialice, ou polo menos se anuncie ou se concrete, da que logo a súa implementación seguro que vai ser un camiño longo. Pero temos que buscar un sistema tributario, obviamente, que permita a suficiencia, que permita chegar os recursos ao sector público para poder facer o que ten que facer o sector público, pero que cubra un pouco esa brecha do déficit público, o cal significará que temos que traer ao sistema unha parte importante dos contribuintes que ainda non están no sistema. Todo isto do fraude fiscal, da economía informal, da economía sumersida. Que suma cifras impresionantes, non? As estimacións que hai, bueno, ao marxen de que, claro, como son a economía sumersida, teóricamente a estimación non deixa de ser estimación, pero claro, falar de que o 20% aproximadamente, dá igual que sexa o 17%, que o 23% da economía é unha economía informal, ou que o que perden as administracións públicas por ingresos, polo fraude fiscal e pola economía, pois está en torno, estos días acaba un estudio sobre 70.000, 80.000 millóns de euros, para que se dé unha idea. 90.000 millóns, tamén vi eu por aí outra cifra que apuntaban. A horquilla vai entre os 70, eu trato de ser cauto sempre nestas cifras, pero a horquilla está entre os 70 e os 90, para que nos demos unha idea, ese moito máis do déficit público do conxunto das administracións públicas neste momento, non? Entón, claro, eu creo que aí temos que facer unha reforma importante, claro. De todas formas... Fixeronse moitas reformas, pero aínda quedan moitas, entón, por facer. Sobre todo, temos uns impostos que, o imposto sobre a renda das persoas físicas, o imposto sobre sociedades, claro, somos un dos países cos tipos impositivos nominais
máis altos, pero logo que a recadación non responde ou non ten correspondencia con eses tipos impositivos, porque hai unha serie de desgravacións, porque ao final, no caso do IRPF, fundamentalmente se centra nas rentas do traballo por conta allea. Home, hai xente que fala de expoliación desa clase media, porque somos os que de alguna maneira estamos nas rentas de traballo, pero bueno, aí require unha reforma profunda para que todo o conxunto das actividades económicas entren no sistema e logo, unha vez que este no sistema, cando digo sistema, entre no sistema de pagar impostos e unha vez que este nos sistemas que o propio sistema tributario non nos desincentive a saírse ou a pagar o menos posible. Eu creo que tamén, perdona, en materia de fraude fiscal é un problema tamén de concienciación social. A eso quería ir eu, non? Temos unha cultura da picaresca, así entre aspas. Temos esa cultura, o que pasa é que tamén estamos vivindo unha serie de episodios que tampouco fai falta porlle nome e apelidos, pois que tampouco invitan a cidadanía a decir, bueno, pois, oye, actuacións nun ámbito, fundamentalmente no ámbito público, que a quen teóricamente nós estamos pagando os impostos, pois de alguna maneira non fan crear a conciencia de que temos que contribuir ao sosteñemento do gasto público e se queremos servicios públicos de alguna forma temos que pagalos, non? Pero aí sí que se pode facer, quer dizer, a hora de actuar contra a fraude fiscal... Reforma do sistema tributario e concienciación social. É dicir, obviamente podes establecer plans de loita contra o fraude, todas as administracións están facendo, con maior ou menor éxito, pero é verdad que se botan recursos encima da mesa a hora de recadar ou de loitar contra o fraude, pois acaban pagando o custo deses recursos e xenerando maiores ingresos, pero creo que hai que ir por elevación, é dicir, temos que ter un sistema tributario que incentive, ou que por lo menos que a todos nos meta no sistema, e unha vez que este dentro, non digo que iba a decir que nos incentiva a pagar, pero que de alguna maneira nos obliga a pagar dunha forma razonable, é dicir, que non caiga toda a carga tributaria solo sobre os que están dentro do sistema, e logo concienciación social, claro, pero bueno, aí é un proceso complicado. É moito que facer. Por salientar algún dato positivo, hoxe liamos nos xornais que España se financia xa a custos inferiores aos da crise da débeda. Isto supón que o goberno vai a forrar aí moito en intereses, non? A ver, tradúzanos o dato. É verdade que na medida en que está baixando a prima de riesgo, co bono de zanos, todos estes termos que últimamente... Que o ano pasado nos tiñan cos pelos de punta, non? Bueno, no brao pasado estábamos desesperados. Bueno, pasa que hai varios elementos a ter en conta. É verdad que, obviamente, canto máis baixe o custo da débeda, pois obviamente menos gasto do sector público nese eido, non? Pero de todas formas temos que ter en conta que tamén medrou moitísimo. Estamos adentro, casi perto do 100% do produto da débeda das administracións públicas, no 100% do produto interior bruto. Entonces, claro, ainda que ahora pagamos moito menos, fai un ano e medio, fai ano 2, pois tiñamos o 60-70% do produto interior bruto. Pero, bueno, obviamente é un dato positivo, Tamén falaba vostede antes do ministro Montoro, que tamén quere ser positivo, non? El dicía estes días que a xente de a pé xa empeza a notar a recuperación. Vostede non concorda con iso, polo que dicía, non? A ver, eu particularmente, é dicir, non concordo con eso. Eu creo que incluso é verdad que os políticos teñen que insuflar optimismo, pero sin pasarse, non vayan a xenerar o efecto contrario. É dicir, o que dicíamos antes, hai un número moi elevado de persoas que están buscando emprego e non o teñen. Os que están empregados, os salarios, ao marxen do que digo o señor Montoro, que é verdad que incluso no Congreso dicían que habían crecido menos, pero non, aí as cifras demostran que hai unha baixada de salarios importantes, incluso da xente que está traballando. Perda do poder adquisitivo no ámbito da administración pública, os traballadores públicos ou no ámbito dos pensionistas. Eu creo que ainda tardará moito en que eses datos macro positivos se cheguen a trasladar á cidadanía, que nos notemos que realmente sometemos máis capacidade de consumir e máis alegría, non? Antes falábamos do crédito, tamén estes días Rajoy amosaba a súa decepción, non? Pola lentitude da Unión Europea a hora de conseguir que o crédito chegue, non? Que pode facer Europa que non estea a facer? A ver, aquí neste país temos a cultura de sempre tratar de botar valor fora, non é un pouco intrínseco a nosa forma de ser. E é verdad que Europa pode facer algo na medida en que apoie os bancos ou establezca medidas ás entidades financeiras, artelle medidas conjuntamente coas entidades financeiras para que o crédito fluya cara ás pymes, que eu supoño que é o que está referíndose o señor Rajoy, porque é verdad que fai uns meses, exactamente non sei agora, 6 ou 7 meses, habían anunciado desde o Banco Central Europeo, desde a Comisión Europea, unha serie de medidas, pero logo que ao final non se materializaron ou non se teña materializado de todo. Pero tamén España pode facer cousas.
iso que te mencionaba antes, da lei de emprendedores, é dicir, cambiar un pouco o concepto de créditos dentro das entidades financieras cando eses créditos van ás pequenas e medianas empresas. Nos temos un Instituto de Crédito Oficial. Oye, pois o Instituto de Crédito Oficial tamén pode avalar ou artellar líneas de crédito para que as entidades financeiras lle presten ás pequenas e medianas empresas, non? Porque xa non é o só o problema que dicíamos antes de que as pymes teñen ou non teñen acceso ao crédito. As poucas que teñen a suerte de ter acceso ao crédito ou que xa tiñan nacido antes están pagando un diferencial importante respecto a que pagan outras empresas de Europa. Entonces, obviamente, iso tamén vai nos custos e resta competitividade, non? E falando do desemprego, do que tamén vostede falaba, en setembro subiu o paro, logo de 6 meses de baixada, pero, bueno, foi o mellor setembro dende o ano 2007, non? A pregunta do millón, cando cree vostede, xa sei que é moito preguntar, pero cando cree vostede que se empezará a crear emprego? Porque parece que aínda falta, non? A ver, volvemos un pouquiño, é dicir, é verdad que a enquisa de aprobación activa do terceiro trimestre arroxou datos positivos, é verdad que dunhos meses a outros ese seguimento casi de datos micros de mes a mes, datos positivos, datos negativos, bueno, parece que estamos nun cambio de tendencia, pero claro, temos 5.900.000 parados, entonces, mentras teñamos 5.900.000 parados, que é o que reflite a enquisa de poboación activa, resulta complicado que, pequenos cambios de 30.000 ou 50.000 supoñan un cambio de tendencia e mellor que vayamos restando, aí sí que é mellor restar e non sumar o cupo de parados, pero claro, hasta que volvamos a recuperar a posición que tiñamos, as tasas de emprego que tiñamos fai 4 ou 5 anos, pois faltarán moitos anos. Eu espero que se afianza o crecemento e non temos ningún susto raro, pois a partir do 2014, principio do 2015, empezarás a crear emprego dunha forma razonable. Pero unha forma razonable non quere dicir que 2 ou 3 anos ou 4 anos volvamos á situación de partida de antes da crise. Eu creo que ainda tardemos bastantes máis anos en ter unha situación que tiñamos antes da crise que será diferencial, que xa tiñamos unhas tasas de desemprego comparativamente con outros países bastante elevadas, do 12, do 13, do 14%, non? Estamos no 26%, incluso con unha composición en donde... Alemanha no 6,5, non? Claro, pero compare eso e ainda por riba é un desemprego en donde a xuventude, pois, máis do 55% dos xóvenes están parados. Entonces, claro, con esa situación é complicado, Eu non vexo no curto prazo, eu aí sí que, o que decía antes, coincido co ministro de Guindos, que me parece un pouco máis comedido neste tema, vexo palongo. Bueno, pero o ministro de Guindos tamén dicía estes días que a xente está perdendo o medo a perder o emprego. Eu non o vexo tan claro, Eu creo que ainda a xente ainda ten as súas precaucións, porque ainda non acabamos, é verdad que pode haber xa sectores e ámbitos e hai empresas en donde xa empezan a crear emprego ou empezan de alguna maneira a reclamar persoal, pero ainda hai sectores que van a ter que ser reestructurados e seguro que hai moita xente que algúns entrarán no mercado de traballos, pero outros van a sair do mercado de traballo. Ainda que esperemos que o saldo sexa positivo, o saldo neto que sexa positivo, non? Falando dos prezos, caían en outubro por primeira vez en 4 anos, isto é positivo porque axuda a paliar a perda de poder adquisitivo ou hai risco de deflación, que esa palabra que nos parece moi fea, pero que non sabemos moi ben ata que punto é perigosa? Básicamente a deflación é un risco, no sentido de que, claro, si de forma continuada, que non é un mes, nin 2, de forma continuada van caendo os precios, pois eso que pode parecer moi positivo, porque aparentemente xera para o poder adquisitivo, pois cos mesmos recursos que teño eu podo facer máis, eso na economía pode levar consecuencias importantes, desastrosas en todo caso, non? No sentido de que, obviamente, na medida en que os precios vayan baixando continuamente, eu podo ter incentivo a non comprar agora, ou as empresas van ter que baixar máis precios. Cando os custos de produción o mellor son os mesmos, non? Exactamente, e xenera unha especie de círculo vicioso que pode ainda por riba introducir unha maior crise económica. Non estamos nese caso. Eu non vexo esa situación a curto prazo. A ver, na baixada do IPC do mes de outubro, basicamente incidiron unha serie de factores, é dicir, comparación co último trimestre do ano 2012, onde se incrementou o IVA, e, por tanto, eso xenera unha baixada. Hai unha apreciación do euro importante, co cal, de alguna maneira, unha parte importante das importacións que facemos no ámbito enerxético, pois tamén veñen máis baratas, e logo reflite, desgraciadamente, que esta é a lectura negativa desa baixada, porque é verdad que para os pensionistas ou para outra xente nos pode xenar un maior poder adquisitivo, pero isto reflite que o consumo está constreñido totalmente. Isto é un reflexo máis da situación de crise na que nos atopamos, e que obviamente non somos capaces de consumir, o consumo interno está polochado, por non decir outra forma, por non decir de outra maneira,
e iso, pues, de alguna maneira, influye nos precios, como baixando os precios, non? O sea, que iso ten unha lectura, eu non vexo risco de deflación, pero que ten esa lectura, si rascamos un pouquiño, esa lectura negativa. Antes falaba da reestruturación financeira, como a valora? A ver, eu o que decía era un mal necesario, pero bueno, eu non son experto e obviamente esos datos os cociñan o que nos cociñan, os señores de Neuro que nos fan unhas visitas de vez en cando, bueno, que non só visitan entidades financieras, que nos poden facer máis, non? Viran tamén o sector público, non? Pero parece que vamos por bo camiño, non? Que a reestruturación financiera vai por bo camiño, pero está sin rematar. Entonces, hasta que rematemos esa reestruturación financiera, o que decíamos, o crédito non fluirá a economía, non fluirá as empresas, nin fluirá as familias, e, por lo tanto, non vai haber consumo privado. E que lle parece o futuro que pode ter Nova Galicia Banco? Estamos pendentes dese proceso de venda que quere iniciar o FROB, e hai entidades interesadas, grandes bancos españois, un fondo de investimento estranxeiro. Para vostede, que sería o desexable? A ver, no momento no que nos atopamos, tirándome directamente a piscina, porque obviamente tamén hai que coñecer as cifras do que estamos ahora pondo no mercado, bueno, do que o FROB está pondo no mercado, de Nova Galicia Banco, pero bueno, así, simplemente coa información e cun análisis que non fai falta ser experto para dicilo, é verdad que, de alguna maneira, neste momento, pues, o feito de que veña un fondo estranxeiro, ora xa se fala incluso de algún banco estranxeiro que ten algunha conexión colateral, bueno, un banco venezolano concretamente, non? Pois, no curto prazo, para a entidade e para Galicia parece máis positivo, no sentido de que, obviamente, se manterá maior capacidade de decisión aquí, maior autonomía na decisión, si é verdad que ao final pues, conservan o poder de decisión aquí, incluso os xestores que teñen actualmente, pues teremos, Nova Galicia terá máis capacidade de emprego frente, ou manterá máis emprego frente á alternativa de vendela ou de entregala a un banco nacional, que obviamente a reestruturación no curto plazo vai ser moito maior. No medio plazo, pois obviamente habrá que ver que pasa con eso. Eu a verdade que non me gustaría estar no FROB ou ser o que toma a decisión no FROB, non? Porque vai estar entre un pouco a espada e a parede, non? De que, bueno, pois, oye, o fondo, ao fin e ao cabo, este fondo estranxeiro, sin da que teñan unha permanencia aquí, ou exixa unha permanencia, e ao mesmo tempo, pois incluso unhas garantías adicionais, pois non sabemos que vai pasar dentro de uns anos, se entramos noutra situación complicada, que capacidade van a ter para responder a esa outra situación complicada, que obviamente nun dos grandes, sin por nomes e apelidos, pois o mellor se solventaría dunha forma máis sinxela. Pero bueno, o dito, a curto prazo pensando no curto prazo e coa perspectiva do emprego e do que pode ser máis positivo para Grecia, que veña un fondo estranxeiro. De todas formas, en relación con isto, o que sí me gustaría manifestar é que fíxese que estamos tratando de ver como arreglamos os restos ou como conseguimos que o naufraxio sexa o menos malo posible para Galicia. Pero un naufraxio grande. Pero un naufraxio grande. É dicir, ao final, nos tiñamos unha entidade financiera, a mellor non estaba tan ben como parecía, ou tiñamos dúas entidades, pero que fusionadas era unha, que revertía na sociedade galega unha cantidade importante, aparte de crear un emprego directo, aparte de xerar crédito ou de insuflar crédito na economía, pois obviamente incluso os beneficios eran caixas, por tanto non tiñan beneficios, pero a través da obra social se reinvertían na sociedade. Sí. Estamos nunha situación en la que estamos cruzando os dedos a ver si ven un fondo estranxeiro e o FROB cae en maus dese fondo estranxeiro ou consigue deixar Nova Galicia Banco en maus dese fondo estranxeiro para poder estar 5 ou 6 anos máis, por lo menos con certa tranquilidade. De todas formas, eu creo que para Galicia, antes falábamos de que o crédito era importante para reactivar a economía. Claro, non sei que neste momento temos unha situación diferencial xustamente pola situación de Nova Galicia Banco. Ten unha cota de mercado importante, ao marxen de que os xestores obviamente teñen que decir, e o DIN, e algo deso tamén hai detrás, que bueno, que están insuflando crédito. Eu creo que hai unha situación de impas á expectativa, que canto antes se clarifique, mellor que mellor. E entonces esperemos que cando eso se clarifique, tamén o crédito, de alguna maneira, suministrado por Nova Galicia Banco, propiedade de quen sexa, volva á economía, non? Din dende o BNG que Feijóo ten que facer o posible por paralizar ese proceso de venda. Realmente a Xunta de Galicia ten capacidade de manobra neste asunto? Porque dá a sensación de que está todo dictado dende fora, non? Que hai pouco que facer dende aquí. A ver, o problema é que realmente xa non estamos non vexo moita capacidade política, pero capacidade de decisión, xa non digo de intención política, senón capacidade de decisión no ámbito autonómico. Pero bueno, eso xa pasou no proceso da fusión de alguna maneira. Aquí
que ao final, bueno, pues todos, volvendo a nosa cultura de botar balóns fora, todo o mundo fomos, ou todo o mundo foi un pouco sacando responsabilidades cara ao outro lado, instando responsabilidades no outro lado, pero nadie asumiu responsabilidades, e o feito é que tiñamos unhas dúas entidades, ou tiñamos unha entidade fusionada, bueno, que podía prestar un servicio importante á sociedade galega, e en este momento non temos nada. Antes falábamos das baixadas de impostos, que lle parecen as que anuncian estes días diferentes comunidades autónomas? Bueno, a verdade que cando escoitas algúns dos anuncios, pois, home, hai que contextualizalos, é dicir, a veces hai políticos que teñen que encher os seus discursos, e é verdade que a veces pequenos xestos desos, fixe vostede a repercusión que teñen, pois, nos medios de comunicación. Pero hai que pensalos ben, non? Digo que estará ben pensado e calculado. A ver, en todo caso, eu teño a miña opinión, e claro, cada un hai que analizarlo individualmente, non? No caso galego, bueno, pois é un xesto, é dicir, antes cando dicíamos que había que reestructurar o IRPF, ou cando dicía que teníamos que reestructurar o IRPF, bueno, pois na medida en que eso podía ser unha baixada de os tipos impositivos para aquelas clases que realmente estamos asoballadas ou que están asoballadas polo IRPF, desde esa perspectiva positivo, pero claro, 0,5% bueno, para pouca cousa, sobre todo cando ao lado pues, subes outro imposto indirecto, o céntimo sanitario, e entonces pues, non sabes, ao final os cálculos basicamente é o comido polo servido. En outras comunidades, o mellor, pues, foron máis ambiciosos e anunciaron baixadas maiores. E, de todas formas, creo que primeiro temos que reformar o IRPF, o Imposto sobre a Renda das Persoas Físicas, e logo que as autonomías exerzan a súa autonomía, valga a redundancia, porque senón podemos desfacer o imposto, non? E deixen de pensar tanto nos votos, non? Bueno, en buscar un discurso, porque a veces eu tamén entendo que cando se presentan pues, uns orzamentos ou unhas liñas políticas, tes que buscar onde enches, cando non tes, desgraciadamente, hoxe, pues, non hai moito que ofrecer, no sentido que se ofrecía fai uns anos, entón, de alguma forma, tes que buscar xestos que, polo menos, parece que ofreces algo, non? Hai pouco lía eu unha entrevista a un auditor de contas, a Jorge Borrajo, que dicía hai que volver ao básico, traballar e aforrar. Estamos aí nesa tesitura. Traballar, sí, desde logo, pero bueno, eu creo que eso, como decíamos nos avós, había que facelo sempre. O de aforrar con cuidadiño, porque se non consumimos, ao final, se non hai consumo interno, é dicir, a verdade que neste momento pues, estamos, ese crecemento económico, de alguna forma, está ligado ás exportacións, pero as exportacións, porque temos devaluado pues, o país, no sentido de que baixaron os salarios, baixou o emprego, e, por tanto, temos ganado competitividade externa pola devaluación interna, pero se queremos crecer tamén temos que consumir, non? Entonces, aforrar, pero sin pasarnos, non? Hai que transmitir esa confianza, porque eu vexo que, incluso neste momento, verdad que todas, ou a maioría da cidadanía ou da sociedade, dunha forma ou outra, se ve afectada pola crise económica, pero incluso aqueles que están menos afectados pola crise económica non están consumindo. Entonces, claro, se ao final non consumimos, pois obviamente non vai a aturar a economía para arriba, non vamos a xenerar emprego, ni as empresas van vender. Entonces, aforrar, sí, pero despaciño. Bueno, pois con matices entón. Estamos xa no tramo final da entrevista, temos que falar tamén do Colexio de Economistas da Coruña. Vostede é decano, foi vicedecano, coñece ben o colexio, como comentábamos ao principio desta conversa, pero supoño que ten tamén que se marca algún reto, non, para este tempo a fronte da institución. Bueno, a ver, eu obviamente estaba xa no colexio, polo tanto, pues, digamos que son responsable, ainda que hai a parte positiva e o mérito de Roberto Pereira, do que evolucionou o colexio nestes últimos anos. Moito, por certo, non? Eu creo que é un colexio pues, moderno, dinámico, que aos nosos colexiados lle prestamos unha serie de servicios que eu creo que son bastante bons, que obviamente todo se pode mellorar, pero incluso a sociedade é un colexio moi implicado socialmente, organiza pues, de formación hacia mito opinión, en moitos ámbitos que socialmente son interesantes. Por lo tanto, eu que querría aproveitar a renovación, de vez en cando as renovacións pues, teñen ese elemento positivo, non? Para darlle un impulso adicional o que esa é a actividade do colexio, non? Pero eu creo que hai un reto, xa non como ligado á renovación, sino que xa estábamos traballando no colexio, non? Un reto importante, e é que, de alguna maneira, queremos, bueno, pues, recoñecer, o que se recoñeza socialmente o valor diferencial dos economistas colexiados, É dicir, obviamente, somos moitos os profesionais que traballamos no ámbito da economía, e de alguna maneira queremos que vexa a sociedade e incluso os propios economistas que o colexio xera un valor diferencial, é dicir, a sociedade, os que contratan os economistas, porque de alguna maneira hai unha institución que obviamente se o economista que contratan está colexiado porque ten recoñecido unha titulación, pero non desde o colexio, para algúns ámbitos incluso lle exiximos un reciclaxe, lle pomos seguros de responsabilidade civil a súa disposición, que tamén en algúns ámbitos son obligatorios,
satisfactorios, teñen incluso un sistema de reclamación. Unha garantía extra, ten non? unha garantía extra. Por tanto, a sociedade ten que ser consciente disso, sobre todo nun momento onde estamos nunha liberalización dos servicios, e incluso nunha proliferación de titulacións no ámbito da economía que, bueno, poden xerar confusión. Entón, eso sí que é unha línea de traballo que queremos seguir impulsando, non? É dicir, que haya ese recoñecemento social. E tamén, por os economistas, para os que de alguna maneira pues, nos temos formado no ámbito da economía, que sexamos conscientes que o colexio nos pode ofrecer unha serie de servicios. Hoxe en día, eso de que o saber non ocupa lugar ou a información non ocupa lugar, eu vexo, polo menos no noso ámbito, que xa non é tal cousa, non? Porque fluye tal cantidad de información, de modificacións normativas, que obviamente pues, prácticamente é imposible estar o día o actualizado, incluso xa, ainda que sexa solo a mero nivel de usuario, como dicen. Entonces, eu creo que aí nese ámbito o colexio, pues, obviamente clasifica, ordena, transmite información dunha forma caída para que os colexados transmitimos formación. É dicir, eu creo que os propios colexados teñen que ser conscientes de que o feito, os propios economistas de estar colexados, pues, tamén é un valor engadido para presentarse diante da sociedade ou diante dos seus empregadores, non? A última moi breve, quedará lastrada para sempre a imaxe dos economistas porque non souberon ver o que nos viña en riba? A ver, eu creo que non, é dicir, de feito, eu creo que a sociedade non pensa que os economistas temos que predicir a evolución futura da economía. Agardábamos un pouco máis, o mellor, non? A ver, pero de todas formas, eu creo que aí, de todas formas, obviamente, dentro dos economistas, pues, nin todos predicamos o mesmo, nin todos nos pomos de acordo de como evoluciona a economía, incluso a veces cando nos pomos a describir o pasado, imagínese vostede para describir o futuro. Pero eu creo que aquí, obviamente, os economistas introducen racionalidade e algunhas opinións solventes había de que había que introducir racionalidade. Que pasa? Que, de alguna maneira, pues, todos temos que botar a culpa a alguén, e eu creo que non é que, eu non noto que lle botemos a culpa aos economistas, pero de alguna maneira, bueno, pues, se vai derivando hacia os economistas, cando realmente, pues, desde os cidadáns que o mellor consumimos máis do que podíamos, as empresas ou as entidades financeiras que aproveitaban eso, o sector público, obviamente, que atendía as demandas dos cidadáns, e, por tanto, eu creo que nesta crisis chegamos un pouco por responsabilidade de todos, en diferentes grados, obviamente, pero un pouco por responsabilidade de todos, non por culpa dos economistas. Bueno, acepto yo. Para rematar, acepto yo. Outro día falamos da universidade, porque hoxe non temos tempo, pero pode vir outro día e falamos, porque tamén hai un panorama moi convulso, non? A verdade é que son malos tempos para o sector público e para a universidade tamén. Bueno, pois veremos que pasa cas reformas que se van introducir ou que se terán que acabar introducindo, e xa comentaremos, hoxe temos que deixalo aquí. Moitísimas grazas, gracias a vostedes, señor Becenzaín, por acompañarnos. Un placer. Un placer, amigo. Moitas grazas a todos por seguirnos. Volvemos, como saben, dentro de 7 días para conversar, como facemos sempre, cos protagonistas da actualidade.